A Praza Castelao de Rianxo acolle estes días unha nova edición da Feira do Libro, organizada pola Federación de Librarías de Galicia. Prolongarase ata o próximo domingo con múltiples actividades dirixidas a satisfacer a todo tipo de públicos. Durante estes días terán lugar múltiples presentacións de libros, a cargo de destacados autores, como é o caso de María Soliño, Xosé Duncan ou Laura Novelle, entre outros. Tamén haberá espectáculos para os máis pequenos, con sesións de contacontos e diversos obradoiros. E como non, a música será tamén protagonista, coas actuacións de Luar Nalubre, Uxía Lambona e a Banda Molona, mañá sábado, e de Xoán Curiel o domingo. Na edición deste ano participan un total de 10 librarías, de Santiago, a Coruña, a Pobra do Caramiñal e tamén da localidade, a Libraría Cándido e a Libraría Ben. Como é habitual, as compras dos libros terán un 10% de desconto. O horario da feira durante a fin de semana será polas mañás de 12 a 2:30 e polas tardes de 6:30 a 10:30 da noite.